O Club de Remo Puebla organiza este vindeiro domingo unha dobre xornada remeira. A primeira delas será a regata da Liga Norte de Traineriñas, clasificatoria para o Campeonato Territorial Norte, que se celebrará a seguinte fin de semana en Rianxo. Estímase unha participación dunha decena de clubs da zona norte de Galicia, nas categorías absoluta feminina, juvenil masculina e absoluta masculina. Contamos cunha gran participación de toda a zona norte de Galicia, porque esta regata é a clasificatoria para o Campeonato Territorial Norte que terá lugar a vindeira semana en Rianxo. Polo tanto, todos os que queren participar nas competicións terán que pasar o domingo pola Pobra. Nos estimamos que uns 8-10 equipos estarán presentes aquí. A maiores terá lugar a regata da Liga Galega de Traineras, veteranas. Na cal as remeiras locais competirán en dous longos contra as de Cabo de Cruz. Solamente temos dous equipos de veteranas, por desgracia. Nos e máis Cabo de Cruz. Pois levamos todo o ano entrenando para isto. A nosa liga, o noso orgullo que nos deixen participar e conseguir facer un grupo de veteranas. Pois animo a todo o mundo que nos veña a ver e que nos anime con moita forza que o necesitamos, xa que na anterior regata pois levamos un pequeno batacazo, contábamos que íbamos a estar aí super fuertes e non foi real. Así que este fin de semana vamos a dar todo para que aquí na casa intentar levarnos o noso trofeo. A xornada arrancará a partir das 11 da mañana a darse na do Peirao Comercial. As dúas probas contan coa colaboración da Federación Galega de Remo e do propio Concello. Dende onde aproveitaron esta presentación para lles trasladar os parabéns ao club polo recente título de campeón de España en categoría infantil masculina. Hai pouco no País Vasco, en Pasaia, o equipo infantil acadou o campeonato de España, un gran logro para o club. Pois damos os parabéns ao club e aos remeiros por este éxito tan enorme, non?